A choiva non dá tregua en Galicia e, mentres uns a levan con naturalidade, outros recoñecen que lles condiciona o día a día. A choiva constante segue marcando estes días en Galicia, afectando non só a rutina diaria, senón tamén ao ánimo das persoas. Mentres algúns a levan con naturalidade, outros recoñecen que os días húmidos poden facer máis difícil afrontar a xornada. É o que hai, non hai que collelo como ven e fora, tranquilidade. A chuva tamén fai falta, entendes? Nunca chove a gusto de todos, pero a chuvia, se non houbera chuvia, ai, perdón, pobre de nós. Ah, non me queda outra, amiga. Eu para o inverno xa teño unhas aletas. Bueno, acostumbrado estamos en Galicia, aunque este ano leva chovendo con bastante abundancia e máis, por decirlo así, un pouco máis da conta, pero ben. A maior parte da poboación aprendeu a convivir coa choiva e, aínda que moitos dispoñen dun abanico limitado de plans, tratan de levala como poden, adaptándose ás circunstancias e procurando ver sempre o lado positivo. Hai quen incluso chega a preferir os días de choiva aos de sol. Algo de todo, conxugar unhas cousas con outras, o centro social, unhas partidiñas e fora. Pois salir a cenar ou a tomar café. Bueno, o sol, digamos que quizás me cansa máis que a chuvia, esas temperaturas altas, prefiero un tempo máis suavizado e chuvia aquí ten que vir. E agora, mira, para o lado positivo é que temos os embalses a tope, aunque para algunhas cousas é contraproducente, pero ben, non? Outros, en cambio, recoñecen que o tempo gris e a humidade poden afectar o seu estado de ánimo ou dificultar certas tarefas, aínda que procuran non deixar que iso lles impida seguir adiante. Con depresión. Sí. O de non salir á calle lévase mal. Aínda así, en Galicia, a choiva forma parte da vida cotiá. Para moitos, o segredo está en adaptarse, manter a paciencia e non perder o ritmo da vida, aprendendo a levar estes días húmidos con humor e positivismo.